non me consigo igual. Pasa, amigo. Que tal, Lisardo? Como está a presentación? Diga cousa mal, sin van pelear, querida. Que Que barbaridade. tal, amigo? Alegro un montón de velo, home, como andamos? Que tal? Non sabe usted como alegra de velo, de verdad. Xa parrachá. Alégrase de verme. Usted o que quere cobrarme a consulta e chucharme como un parásito. A bicho, po música e eu bailo. No, xa usted bailar é o de usted, Home, Ai, séntese aí, séntese aí. E gente guapa, veo hoxe, todos guapos. Voulle dicir unha cousa. Unha cucaracha non é un parásito, Lisardo. Eu tampouco, por se non se sabe. Lo que é un bicho. Exactamente. A ver, eu que lle dicía, eu alégrome de velo. Non por cobrarlle, que cobrarlle... Cando foi a última vez que me pagou usted unha consulta, Lisardo? Sí. Non me acordo agora. No, e a mí tampouco, por eso que vou por consultame. A ver, alégrome de velo, porque outro día estuvo generoso na consulta Sí, e deixoume preocupado, dixo que estaba usted de reflexión. Que botou 4 días de reflexión, a que se hasta marchara da casa, e dixen, pero esto, mellor mío, que lle pasaría, non? Porque quedei intranquilo. Carallo, me andaba escapado a ver se libraba, entende? Se libraba, pero se libraba de que? De que carai vai ser da Emilio? Andaba a ver se libraba de facer a declaración, home. Da Hacienda! Vai librar da Hacienda polo que non lle digo da Hacienda. Mira, Hacienda, non me fale da Hacienda, Hacienda tanto dá que sea novo, que sea bello, que chore, que mame. Hacienda, coño, pon a 4 patas e lo jode vivo, De verdad me fale. Mira, que se me hincha a vena falando de Hacienda, Vese Cuidado, cuidado con Hacienda, capo home. la vida. De verdad, Vese que non lle saliu a devolver este ano, non? A devolver. Mi madre querida. O ano pasado meteron unha sanción, unha inspección que me veu de Hacienda, unha sanción, quedei bailando, E este ano outro día chegou unha carta, unha complementaria desas, usted non sabe a salsa que me meten, Carai. Bueno, sácame estos calzoncillos, de verdad, que... Dios pariu. Fua, de verdad que me... Son bravos, Fua, son bravos. Facenda, cuidado. Sácame todo, Por certo, ahora que, falando de calzoncillos, Lisardo, hoxe vamos facer o examen de próstata. Pero... Sí. Non, home, non, home. Sí. Pero que teima colleu vostede coa próstata, carallo. Sí. Deixámolo para outro día. No, facémolo hoxe. Oxe, non me veo moi ben que comí lentellas, home. Pero esperando con máis cuidado. Venga, vamos. Que barbaridade, pero ao final vou ter que ir. Levamos 2 meses para facer o examen e non o damos feito. Isto xa é un Pero cachete, veña. ahora que máis lle ten... Pero, Coite. nin pero. Veña, Deixámolo vamos. para Navidad. Nada, hombre. veña aí, mire. Que A ver, total vamos a ver. Navidad xa está aí á volta da Lisardo, esquina. déixese de historias. Ai, olvido de outro bellino. Agárrese ben aí a camilla. Agárrese ben. Vale, pantalós, Pero pantalós. escoito unha cosa. Ai, Pantalós abaixo, pantalós. Pero un pouco. Non sería mellor poñer algo de música ou tomar unhas copas ou... Espera que día, espera que música. Por favor, non sei. Espera que música Ai. pongo. O bicho esa non, carallo. Dios mío, querido doctor Bellino. A ver, usted relaje. Con cuidado, por favor. Afloxe. Ay, que tal armado, Dios mío, que soy muy sensible. Ay, Dios mío, querido doctor Bellino, que este puzo nunca de aguja, Dios mío, querido. Ay, por favor. Ay, ande con xeito, Dios mío, querido. Ay, que me vou marear todo, Dios mío, que eu son máis feo. Ay, doctor Bellino, por la vida que me... Ay, teña cuidado, por favor, yo pido, Dios mío, vai armar aí un derramo. Ay, Dios mío. A ver, Lisardo. Ay, vamos ya de unha vez, a ver, non me fa sufrir máis, Dios mío, querida. Lisardo, home. Abra os olliños, abra. Ay, que Dios mío, non quero ver lástimas. Sardo. ¿Qué carallo quieres? Ai, ¿Qué? mire pa min. ¿Qué pasa? Xa está. Xa lle fixo... O sea, Xa está, hai 3 minutos que acabei, Dios mío, que... ¿cómo que xa? Xa está. Veña, deixe de chorar, home, deixe de chorar
E subo os pantalóns que menudo estampado de calzoncillos trae. Manda carajo andar con eso pola vida, Comprou por generosa na feira. No, xa, Foi xa. 3 por 2. Veña, que xa está, home, que xa está. Xa está. Pero- A ver, eu xa lle dixen que isto que non era pa tanto, o que pasa que usted toma as cousas a tremenda. A ver, a que nin se enterou? É que non, pero... Sabe por qué? Porque eu son rapidismo. Lle digo que non, pero... Pero de verdad que xa me fixo a prova. De verdade, home, xa lle fixen a prueba. Se está a prueba, mirei, e máis, vou dicir unha cousa. Todo o que toquei por aí, está todo perfecto. De verdade, está todo, está usted como un carballo. Está dentro dun ano, non fai falta. Deme un abrazo. Doy un abrazo, home, que non hai problema, Lisardo, pero... Sabe o que pasa? Usted falle caso á xente. Claro, falle caso á xente, despois ven coa idea de que lle iba a facer eu aquí, sabe Dios. Xente imbécil, Claro, toda, que claro. dixo ali o Antonio da Cima, dixo, mete, anda a cherar a vellando. Bueno, vai andar a Non gravar. ten nada, non. Usted que pensa que ando plantando cebolas, a ver. Non lle fa caso á xente, home, xa está, xa pasou. Mire, 2 meses pesto. Vou dicir unha cousa. Dígame. Isto hai que celebrar. Coño, claro. Esta noite invito eu ao que queira. Usted invitou ese? Hoxe merecio todo, me cago en la vida. Ostras, pois coite. Que? Aí baixando para Santiago hai unha marisquería, destos que teñen así na pecera, sabes, nas costas. Vamos. Queremos pinchar algo aí á cafetería. Viño da casa. Bueno, É capaz de me pedir unha botella desas. Unha vez que Que vamos. me costa máis a... Pero ao final non foi nada, Lisardo. Non foi, non. Hola, Ben, boa eso me alegro do todo, final, moi ben, maravilloso. alégrome moito. Non me enterei de nada. Estupendo, mellor Ao final así. non foi nada, Mellor mire, así.